A cooperativa Ría de Arousa procedía esta mañá a sementar 740.000 unidades de ameixa xapónica en 3 zonas distintas das súas autorizacións. Son 740.000 unidades, sobre 1.300 kilos de ameixa xapónica de entre 18 e 22 milímetros. Vamos a sementar en 3 zonas diferentes da nosa concesión. Vai a vir o señor Belén do Campo con nos a acompañarnos para ver como facemos todo e que salga todo. O importante é que todo vaya arriba. A delegada da Xunta na Coruña desprazouse ata as instalacións da cooperativa situada na parroquia boirense de Banqueiro para supervisar os traballos que permitirán contar con ameixa de talla comercial nun prazo de algo máis un ano. Esta actuación foi posible grazas a unha subvención de concorrencia competitiva da Xunta, da que resultou beneficiaria a cooperativa boirense con preto de 12.000 euros. Pois son unhas axudas adicionais, ou venimos aquí a ver como van a sementar esta ría do norte da Ría de Arousa desta ameixa xaponesa, unha ameixa que, como podedes ver nas imaxes, son ameixas de calidade e ameixas que teñen todo o máximo cuidado. Esta sociedade cooperativa da Ría de Arousa recibiu unha axuda por parte da Xunta de Galicia de preto 11.800 euros, unha solicitude de concurrencia competitiva que foi aberta para sociedades e tamén para cooperativas, e neste caso, co obxecto de axudar a rexenerar esta ría desta ameixa despois do acontecido no outono do ano 2023, cando hubo as riadas e hubo mortandade desta especie. Belén do Campo subliñou que esta actuación enmárcase no Plan Integral de Apoio ao Sector Marisqueiro, o que a Xunta destina tan só neste ano máis de 50 millóns de euros.